Los representantes del Bloque Nacionalista Galego en la Diputación Provincial criticaron hoy los presupuestos presentados por la institución al considerar que no dan respuesta a las necesidades de los pequeños concellos. El BNG apuesta por su supresión. Los orzamentos de la Diputación Provincial como instrumento de planificación son a constatación de un fracaso, ¿no? De un modelo de gestión pública inoperante, ineficaz e despilfarrador do dinheiro público. Estes orzamentos non valen para outra cousa que veñan confirmar e certificar tal como temos demandado reiteradamente a supresión das diputacións. Non? A situación orzamentaria da diputación non muda para adaptarse a unha situación económica xeral crítica e de emerxencia. Permanece allea a problemática social e incluso económica desta provincia. E non afronta o seu cometido principal, que é destinar todos eses fondos ou a maioría dos investimentos para a cooperación cos concellos máis pequenos, que son os que teñen máis problemas económicos.